Como as aves e paso a vida a cantar, corazón que nace libre non se pode encadear. Traía un navío nas veas e unha cimbra mariñar que entende porme cadeas a me primeiro matar. Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar do que vivir toda a vida preso, escravo e a calar. Vamos a ver, primeiro vamos a propoñer un brindis por este día, por encontrarnos todos aquí, entendernos e chegar a estes asuntos. ¡Viva los novios! ¡Viva! Vamos, antes de empezar a comer, queríamos dirixir unhas palabras a todos os presentes. Que non sea moi largo. Bueno, xa non vai ser largo. Simplemente decir o seguinte: chegar a estes anos casado que a mesma muller non é fácil. Unhas morreron, outros non tal, etc. Pois é, hai que aguantar. É moi complicado. E logo para aguantarse, como dicen, as facturas tampouco é fácil. Pero bueno. Bueno, para durarte a ti, Nós chegamos aquí. Vamos a saturar. Entonces, quería daros as gracias por aparecer e estar comigo aquí este día, os amigos, os parientes, en fin. E, de alguna forma, presentaros, ainda que xa nos conocemos casi todos. Pois, primeiro, darlle gracias á miña muller por querer seguir comigo estando, celebrar este día. Como dicía aquel cantor, aquel barítono, aquel tenor americano, que se chamaban Pedro Vargas, decía algo así como: felicidades por habernos roto el corazón en un pedazo. Felicidades por sacarme a palabra, a razón e enamorar por a miña muller. Despois teño que dirixirme tamén aos meus fillos, A ver que digo. Eduardo e Carlos, que sin eles a continuidade non sería posible. Nós estamos aquí para que nos necesitan. Estou seguro que se os necesitamos van a estar tamén. Por tanto, moitas gracias pola vosa presencia. De nada, Os fillos de menos, que menos. tamén, E las nueras. lógicamente, perdón,
fillos e as mulleres, gracias Y los nietos. por telos contentos, estar con eles acompañando todos os días, facelos felices, que iso é moi importante. A ver. Depois, como non, os meus netos que están aquí, entonces, hai un momento, había un cantante, un compositor que lle chamaban Pedro Gómez, que era portugués, baixo a batuta de Xoán Freitas, que compuxo unha canción para os fillos, que dicía así: teño uns fillos encantadores, unha xoia, unha riqueza. Ella dedico a eles tamén. Pero non é menos os netos. Es Nora. Lles digo, os netos perdón, non é o mismo caso que pasa cos netos, con Carlitos, Juancito e Violetilla, que son a nosa continuidade, donde nós xa non vamos a morrer nunca máis. Porque a continuidade está a través deles tamén. Entonces, un placer termos aquí. É a mesma canción, teño uns fillos encantadores, teño uns netos encantadores. E sobrinhos encantadores tamén. Vou empezar por este máis vello, Berto, que chamámoslo para la escopeta, Non, entre os nosos fillos, cuidado. Están os nosos irmás e os irmás políticos, na cual faltan dous, que é o meu difunto irmán Eduardo e o meu difunto cuñado irmán de Louri, Manolito, o teu pai, fallecido. Non están con nós, non puderon chegar, pero desde aquí mandámosles un saludo e xa estaremos con eles nas illas do Valente. Ya no nos queda tanto. Bueno, morreron os dous, con 68 Bueno, anos, espera. con un mes de diferencia, e o día 28. Bueno, Un ya mes de noviembre, no, cosas tristes. Logo temos aquí a outros irmáns políticos, os irmáns de Luri, meus cuñados, que as súas mulleres. ¡Bravo! Temos aquí a Fátima Xun, que estaba en Fátima Xun, que chamei ayer, a ver se estaba en Londres, iba a vir por aquí, pero díxeme que se confundira, que pensaba que era o 25 de febrero. Facemos outro 25 de febrero. Pero ainda temos outro. Menos mal que non veo, que non había sitio. Temos outro aquí que é meu cuñado Berta, o irmán máis novo. Os meus cuñados, Berta, que está aí. E este. ¡Qué bien, abuelo! ¡Bravo! El abuelo de la Chusó. Que ademais embelleceu a nosa casa de Soñeiro. Embelleceu a nosa casa de Soñeiro. ¿Cuántos años Luri, tiene? con aquel espallar que fixeron, aquela ramada metálica que hai, que é a fotografía da nosa quinta, Camiña Xuda aí de... Foi Berto que nos fixo que se cierre tan bonito para coller a parra tan grande que temos aquí. Sí, señor. É a súa muller Margarita, é a súa muller Margarita, que sempre o acompañou e tal, e fai todo o que lle dice ela. ¡Viva Marta! Como todos os sitios. O sobrinho máis vello é Berto, Tiene última, o fillo do meu cuñado Manolito, que deu difunto. Ainda que deixe miña tía, sigue sendo meu Que, tío, exacto, Siempre lo digo. que o chamamos para esta cuestión, e dice el tío, vouche por dúas cousas, non? A ver, conta, unha, porque te aprecio ben e tal, e miña tía contou-te moi ben e tal, por tanto eres merecente de que eu te acompañe aquí. E a segunda cousa é para dar testimonio de que é a segunda vez que te casas. Por Como qué? que le veas a? Porque xa... Iván aquí tamén. Que lo llevaste al hospital. Sí, o Iván, concretamente, cando estaba na barriga da nai, e eu de Barcelona, non doje dar 3.700. Aqueles como El del Conde de Madrid, nos decías que era, ¿ves? Era todo mentira. como aquel como lo Pero el Conde de Madrid. Y yo diciendo la discoteca de Madrid. El Conde de Madrid. tiña un coche que medía 5 metros 40, con doje dar 3.700, como de Carrero Blanco, cando volaron polo aire, non sabedes? Pois nese carro, nese coche, e eu de Barcelona, Lo parece cogeste que ahí de del tazos, edificio. estaba aí onde vai a tua nai, onde está Margarita. Ahí, que Otra era pillada a más punta da luz. mamá. Ai, non sei que, hai que ir a explicar, non quería. Metemos a bordo do coche e acompañou por toda a Nacional 6. Para dar a luz a que está ali. Margarita. Pedro casi o Abuelo. Sí, señor. Dinero vivo.
Iván. El padre de mamá. Despois temos aquí a nosa nena, bonita, a Mónica, que escolleu un mozo precioso, un ex moi guapo. Este es Maroque, chaval. É moi bonito, precioso. E agora tamén se incorporou á familia o marido, o mozo de Graciela, que é tan grande como ela, mas aínda. E teñen esta nena que lle está pegando risa que vai ser tan grande como esta. Felicidades. Vale, bien, bien. Muy bien. Xa estou acabando. Logo temos aquí o meu asesor fiscal, Andrés López. Importantísimo aí, Levamos 40 anos amigos e facendo contabilidades e defendéndonos ante o fisco, etc, etc, e sempre saleu par diante. E fixeron, temos moito boa amistade, logo tamén, e moitas gracias pola visita. Logo teño aquí outro amigo, o señor Xaime, que é un historiador moi bonito, da cual hai que escoitalo. Hai que darle un Estarnos aquí tamén nesta comida bonita, tamén nos está, como che diría eu, estamos axudando a ser máis felices. que pensar. Logo temos tamén aquí os consogros, os pais das nosas noras, que tamén nos acompañan casi sempre nas mineradas que facemos na Quinta do Soñeiro, e alegran nosos días, o José Ramón e Anxo. José Ramón? Sí, José Ramón e Anxo. Pero, para o final, temos aquí unhos gaiteiros que nos van a amenizar, amigos nosos tamén do Peixo. Es Santo Rey tamén, cuidado. Sí, ese lo deja para E os cantores, temos aquí a Antón, da Coruña que só conocedes todos, que fichamos nós hai 40 anos, que non quería. E sin O embargo, noso profesor de canto que nos ensinou a cantar e todo. enseñou a cantar a máis de 2.000 personas, no pueblo, e aquí se quedou tamén moi ben. Gracias por existir. E seguramente organizar algo aquí para cantar. Logo temos aquí, teño que agradecer moito, os gaiteiros do Miño e na cabeceira da outra mesa, Eduardo Sisto, a muller, a máis un fillo que ten 14 anos para que ten 18, 19, que eu chamo os gaiteiros do Miño. Os antigos grupos do Galardarián, galegos libres, Artauros. Viñeron desde o Miño a 200 km para acompañarnos aquí. E outros 200 de ida, 400 km.